Ola, son Aurora, de Concelleira de Gañamós. Hai uns cantos días contactou conosco unha empresa acá no Concello de Mos a deudalle unha factura de máis de 12.000 euros por 4 bancos, 4 papeleras e 4 marquesinas que suministrados ao final do ano 2018. Xusto uns días antes de que a señora Lévalo desaloxara o goberno municipal elexido nas urnas mediante unha moción de censura, artellada ca compra dun tránsfuga. Aquí temos unha das marquesinas suministrada. Ademais, dita empresa facilitounos o pedido e albarán asinados polo concelleiro que realizou a compra. Nos, para verificar ditos documentos, falamos con este exconcelleiro e confirmounos todo o que a empresa nos contaba. Cree Arévalo que todos son da súa condición e négase a pagar esta factura por ser unha compra xestionada polo anterior goberno, como se non foran legais ou honestas. Como excusa, contéstalle por carta a empresa de que o expediente de dita compra está sen rematar polo concelleiro que a realizou. Como se este problema interno do Concello fora culpa da empresa e non de quen cesou abruptamente o concelleiro mediante unha moción de censura. Agora entendemos de onde saen os 3 millóns de facturas sen recoñecer que a señora Arévalo se decía que tiña no caixón. Claro, adicouse a non pagar as facturas das compras dos anteriores gobernos, as contas saen moi fácil. Isto que fixo a señora Arévalo se chama enriquecemento ilícito e nos está saindo moi caro. Aparte de que as empresas que se quedan sen cobrar teñen que despedir traballadores, recortar e rebaixar salarios para sobrevivir, coa repercusión social que ten isto. Cando un concello a cada zona de Gran Moroso, como acadou Mos, coa señora Arévalo, as empresas deixan de suministrar, xa non ofertan e non hai competencia. O concello merca uns precios moi altos, moi caros sobre o precio normal de mercado, e isto non hai economía que o resista. Claro que a señora Arévalo isto dalle absolutamente igual, porque as mercadorías se fan ás súas empresas amigas, cun altísimo sobreprezo. Xa demostramos con documentación contratos onde o Concello compraba polo triple do precio do mercado. Pero o novo goberno que entre vai ter que esforzarse moito para revertir a nosa fama de Concello moroso e voltar a mercar a uns precios de mercado e acadar así unha economía municipal saneada.